Fripalsa resultou beneficiaria na convocatoria do pasado ano dunha axuda de 1,3 millóns de euros para a mellora da liña de conxelación de especies peláxicas. Trátase dunha achega plurianual a executar entre 2021 e 2022, destinada a condicionar unha nave anexa á actual fábrica para desenvolver un novo sistema de produción máis eficiente e que redunde nunha maior calidade do produto e aforro enerxético. As melloras incluirán tamén unha única liña automatizada de conxelado rápido individual, con postos de pesada e etiquetado para a mellora da trazabilidade. A mellora en canto a equipamentos de última generación que supoñen consumos menores, como instalación de fotovoltaica, etcétera, etcétera. Aparte, ganamos capacidade de congelación e capacidade tamén de almacenaje da que estábamos carentes. Ahora mismo todos sabemos, somos conscientes de que a concentración de oferta se produce cada vez en menos tempo, debido a que as cuotas son bastante limitadas e necesitábamos máis produto e para eso necesitábamos ampliar a instalación. No marco destas axudas cofinanciadas polo Fondo Europeo Marítimo e de Pesca, Mar leva concedidos dende o ano 2016 máis de 72 millóns de euros. Teño que recordar que dende o ano 2016 concedemos máis de 72 millóns de euros a axudas de industrias de transformación, sin ter en conta os máis de 6 millóns que se deron o ano pasado para axudarlles a compensar as perdas que se produciron por consecuencia do COVID. Este ano temos a disposición 19 millóns de euros. Eu espero que o sector siga apostando por acudir a estas axudas, por modernizarnos e por seguir sendo esa rexión pesqueira líder en toda a Unión Europea. O alcalde de Ribeira agradeceu o apoio inversor da Administración Autonómica e tamén o compromiso dos empresarios do sector, cunha aposta pola innovación ao longo de todo o proceso de transformación. Apostan non só por ese sector de a transformación, sino prácticamente por todo o que é o ciclo, non? Desde a extracción hasta chegar a este último momento do procesado do seu produto. Durante a súa visita a Ribeira, a conselleira achegouse tamén ata as instalacións da empresa Apoutada, dedicada ao suministro de efectos navais.